Hoxe abriu o prazo de presentación de solicitudes da nova convocatoria para o curso 2027-2026 das Bolsas de Excelencia Mocidade Exterior, promovida pola Consellería de Emprego, Comercio e Migración a través da Secretaría Xeral de Migración. O orzamento de 2,55 millóns de euros permitirá a 250 mozos e mozas completar en Galicia a súa formación académica cursando no vindeiro curso académico algún dos máis de 95 mestrados seleccionados polo seu maior potencial de empregabilidade nas 3 universidades públicas galegas. Integrada na Estratexia Galicia Retorna xunto a outros programas como o Retorna Talento FP, esta convocatoria das BEME dá continuidade a unha iniciativa que acadará xa a cifra de 2.000 mozos e mozas retornados a través dun investimento global de máis de 15 millóns de euros e absolutamente consolidada como clave dentro do plan de captación de talento do Goberno autonómico. A idade media dos bolseiros retornados é de 29 anos, proceden de máis de 40 países, entre os que destacan Argentina, Venezuela, o Uruguai, Brasil e o Reino Unido. E arredor dun 80% deles e delas teñen a vontade de quedar en Galicia despois de finalizar os seus mestrados co obxectivo de incorporarse ao mercado laboral por conta allea ou a través do emprendemento. Co gallo de consolidar o seu grao de inserción laboral, a Xunta vai potenciar o ano que ven o asesoramento e titoración específicos ao abeiro das bolsas concedidas. A nova edición das bolsas BEME, que se volverá a convocar en réximen de concorrencia competitiva, destínase a mozas e mozos galegos universitarios residentes fora da comunidade desde fai máis de 2 anos, a persoas que residiran en Galicia de forma continuada durante 5 anos, con nacionalidade española antes de emigrar, ou a descendentes de galegas e galegos con titulación superior que desexen realizar un mestrado nalgún dos 7 campus das 3 universidades públicas galegas. Os máis de 95 mestrados incluídos na convocatoria pertencentes ás áreas de arte e humanidades, ciencias, ciencias da saúde, ciencias sociais e xurídicas, enxeñería e arquitectura foron seleccionados pola súa maior capacidade de colocación no tecido productivo galego, co foco posto en sectores estratéxicos. As bolsas, que varían entre os 8.000 e os 12.500 euros, dependendo da rexión de procedencia e do número de créditos a realizar, cobren os gastos de matrícula, viaxe, aloxamento e manutención en Galicia.